Queda por dos. No, non me alumbra a luz. Guapo. Unha voz e o seu salero ten detrás o mundo enteiro. Tanto llevamos casados como llevamos solteiros. Que salí pronto de alí porque é unha tipa moi lista. Xa está pensando nos cartos que lle den nas entrevistas. A Pantoja non che está nada mal, porque co tempo que leva xa ten un chaval, xa ten un chaval, xa ten un chaval. A Pantoja non che está nada mal. A filla da Pantoja xa non quere estar aquí. Marcha para Nueva York, que ten outro porvenir. Agora o fillo xa ten máis que controlado, porque acaba de entrar na casa de Gran Hermano. A Pantoja non che está nada mal, porque co tempo que leva xa ten un chaval, xa ten un chaval, xa ten un chaval. A Pantoja non che está nada mal. Con prisa, que cando chegues onda min, vache dar a risa. Eu veño de ben lonxe, controlar a situación, que din que en España é todo un follón. España estache moi ben, e haiche moita panoja, e se non que lle pregunten a Isabel Pantoja. A Pantoja foi pa cárcel, e non foi por cantar, foi por roubar diñeiro e tamén por blanquear. A Pantoja foi pa cárcel e tense que joder, pero os fillos están fora e non teñen que comer. O fillo anda como loco, anda a buscar traballo, que di que súa nai deixoulle un follón de carallo. A irmán é máis lista e leva moito mellor, que pa non aguantar o chaparrón foise pa Nueva York. Paquirrín cansouse de andar por aí e ao final tuvo que ir a Gran Hermano VIP. Paquirrín traballa e traballa sen parar, que é lo que quere é que a súa nai volva a cantar. Deixámola a Pantoja, que dá moito que falar. Chámate ao primeiro que nos imos rematar. Vente pa diante, xeneral, e vente con moito orgullo, que aquí en España todo Dios vai po trullo. Boas noches, xeneral. Todos os juegos de esperar. Se queres sair de aquí, vas a ter que pelexar. Eu non quero peleas, solo veño a falar que tal como está España, aquí hai moito que arranxar. España está jodida, a Casa Real é moi pavera, que a torre tuvo que dimitir porque lle fallaba a cadera. A cadera do rei trouxo moito follón, que ata o pobre Felipe tivo que pedir perdón. Tate tranquilo, Felipe, que iso foi un toma e daca, que por suerte salenos belga, puido salirnos polaca. Olvidémonos do rei, que é toda unha patraña. Deixemos a monarquía e céntrate en España. Eu céntrome en España e tamén na monarquía, que digan malas lenguas que agrediu a Sofía. Eso de agredir a Sofía, eu nunca o faría, porque prefiro marchar de España para ir de cacería. O rei foi de cacería e casi monta unha juerga, que pegou un tiro en Ruanda e foi a dar a unha verja. A vega éche moi lista e falache con rintintín, porque veu cos cartos os tiña o lambón do Urdangarín. O Urdangarín é moi listo e tamén viste como un pincel, que se fixo sordo para non ir ao cuartel. Deixemos a farándula e chamo outro general, que as penurias desta xente non nos fode o carnaval. Compañeira! E. goberno! O goberno que temos! Hai que lle aplaudir! Mentras eles rouban, os españoles a sufrir! O de sufrir os españoles! Téñeno a menos! Desde que está Podemos, téñeno que solucionar eles! Podemos ten boas ideas, pero ten que ter coidado co que di, porque o señor Mariano quérello impedir. Xa llo dixo do PSOE, que tiñan que cambiar. En vez de chamarse Podemos, tiñan que chamarse Non Sabemos. Saber si que saben, que lle pregunten a Monedero, que tamén dou que falar, que meteu cartos na buchaca e non quixo declarar. Eso que lle fan a Monedero, téñeno moi ben preparado. Son os demais partidos que lle queren tocar o carallo. Deixemos a Podemos, que o fai de maravilla, senón que lle pregunten ao señor Revilla. O señor Revilla fala sin parar. Se non dillo o pequeno Nicolás, que lle dixo? Se me das os papeles, póñochos a todos a andar. Pa poñer a esta xente a andar, hai que saber falar. Chama ao teu general e que o veña a arreglar. Vente pa diante, general, e vente devagar. Esto que arregle Podemos, que son os que van gobernar. Aquí onde vedes a nena, éche unha gran atleta. Onte ganou a segunda competición galega. Atención, señores, digan todos conmigo a unha voz. ¡Viva la señorita Tais Couto Carbia como natural residente nesta parroquia! ¡Viva! Acompañada de toda su familia! ¡Viva! Y la gente su mayor aprecio! ¡Viva! Atención, señores, digan todos conmigo unha voz. ¡Viva la señorita Gabriela, que acompaña de toda su familia! ¡Viva! De todos sus amigos! ¡Viva! De toda esta gente! ¡Viva! Vente pa diante, compañeiro, e vente con emoción, que imos falar da política, que me fai moita ilusión. De política non me fales, que non teño bos argumentos, que prenderon a Bárcenas e soltaron no momento. Bárcenas éche ben listo e sabe ben por donde pisa. Riu nos cartos en España por non tocar os de Suiza. Os que ten en Suiza, tenos moi ben guardados, que di que lle costou moito traballo poder roubalos. Foi secretario do PP e levouno ca cabeza ben alta. Pensou que esas pequenas cantidades non se iban notar en falta. Xo dixo, roubaba todo xunto, que iba robando a diario. E fales de Mariano, que fala como un rapaz, que deixou meter no CNI a pequeno Nicolás. Ese sí que é ben listo, que non quixo falar, que se fala igual vai po caldeiro, o bigote, señor Aznar. Deixemos estos ladróns que nos botaron a pedir, que nos roubaron a todos e agora fannos dimitir. Eso de dimitir, tamén llo dixeron a rato. E díxolle o presidente, escapa Rodrigo, que Ratibrón es tu enemigo. Deixemos estas patrañas e chama ao teu compañeiro a ver si nos fala de algo e que non sea de diñeiro. Ven pa diante, compañeiro, e trae os teus xenerais, cos cartos de España están nos paraísos fiscais. Bravo! Presentas a Antonio de Casal. Veño disposto a darche caña e a disfrutar o carnaval. Boas tardes, señoral. Eu son Alberto de Vilas e para enfrontarte a min vaite poñendo as pilas. Eu as pilas traio as postas e tamén che traio a espada. Como sigas dicindo tonterías, aínda che vou ter que cruzar a cara. Pa cruzarme a cara tes que ser moi valente, que se baixo do cabalo igual che rompo os dentes. Déixame de insultar, que pareces un rapaz que te andas metendo en líos como o pequeno Nicolás. O pequeno Nicolás éche ben listo, eso que parece gay. Pero tuvo os collóns para ir darlle a man ao rei. O pequeno Nicolás fíxoche moita revolta, que para ir de paseo levábache os coches de escolta. E todo o mundo di que é un bo chaval, que o paseaba por Madrid un policía municipal. O Nicolás éche moi guapo e tamén che é moi listo, que che supo conquistar ao noso señor ministro. O ministro tíñalle cariño e relacionouno co mundo enteiro, pero o que máis lle gustaba era o seu traseiro. Iso aínda está por demostrar. O rapaz é listo como unha centella, que tamén che supo conquistar a señora Ana Botella. Deixemos o Nicolás, que non parece normal. Dalle as vivas a esta xente e despide o carnaval. Xuntemos as nosas espadas, como manda a tradición, dando un viva aos carnavales e a todos en reunión. Atención, señores, digan todos comigo a unha voz. ¡Viva la unión carnavalesca de la parroquia de San Andrés de Trove! ¡Viva! ¡Viva nuestros coros y comparsas! ¡Viva! ¡Viva nuestros correos y generales! ¡Viva! ¡Viva la gente que nos admira y rodea! ¡Viva! Venga, hasta o ano. E antes todos que sorteo o porco, eh?